como formaste esa asociación que axudas as persoas maiores, sobre todo mulleres, porque as que van ali, pois a sair desa soidade. E nos gustaríamos saber que é o que máis che sorprende destas mulleres e dese algún home que se achega tamén á asociación. Pois mira, o que máis me sorprende delas, bueno, dos algúns homes que veñen, é que non teñen límites. Eu propoñolle cousas que penso e digo, bueno, vanme dicir que non, pero propoñolle e dime, sí, vale, pois vamos. En Navidad fomos a Carballo ver as luces de Nadal, bueno, pedín prestado unha furgoneta, estas míticas furgonetas antiguas, e dixen, bueno, a ver que sale daqui. Cando lle cheguei ca furgoneta chea de luces, foi o millor que pudo pasar. As dúas caras sonreindo. Para elas foi unha aventura criminal, porque claro, ir en furgoneta, 12 personas, dentro da furgoneta bella, sin asistencia, sabes? Bueno, non sei como se di, sin... Está ben dito, sí. Sin dirección asistida, tal. Claro, eu nunca conducira un vehículo sin dirección asistida. Entonces foi unha aventura para todas. Pero elas, sí, vamos, montamos e fomos e tomamos o chocolate, que ao mellor dixe a unha persona de 40 anos e dixe, no, estou moi cansado, non podo ir. Ese é o que me sorprende delas, que son un sí a todo. Todo o que lle propoño, venga, pa diante. O outro día fomos a Balarés, todas estivemos ali en Balarés, no Pinar, sabes? Non che din un no. A ver, algunhas veces hai que dicir as cousas así. Bueno, xa tirar delas un poquinho. Sí, pero teñen unha capacidade de seguir vivindo e de non poñerse límites, sabes? Porque moita xente xoven, jova, rompe un brazo e xa caese o mundo encima. E persoas maiores que teñen as súas limitacións e que xa non só físicas, jova, como mellor teñen unha enfermidade, sí, claro. Pois non, elas tiran para diante, positivas e con ganas de facer as cousas. E temos moito que aprender da xente maior, eu sempre dixo. Claro, porque ao mellor foron elas que sempre tiraron para adiante, decíanos antes Clarisa, esa muller loitadora, traballando, sacando todos os fillos adiante. E ti acabas de decirlo, temos moito que aprender da xente maior. Cando te destes conta de que che gustaba estar ao lado desta xente? Pois eu creo que a mí sempre me gustou estar con xente maior, desde sempre, é que temos, eso, volvo a dicilo, temos que aprender desas persoas. Da mellor maneira que se aprende estando con elas. Falanche, dinche os seus consellos, bueno, non sei, eu creo que todos deberíamos escoitalos máis, que nos pareza unha tontería o que nos están dicindo, non son tonterías. Porque teñen moito camiño andado. E despois de tanto camiño andado, tanto esforzo, tanto traballo na vida, que importante é que non se sintan soas. Pero para iso, creo que precisábamos moitas paulas. Sí. Bueno, hai moitas paulas, non hai moitas. Eu creo que sí, que hai moitas paulas, pero que a xente que lle dá un pouco de reparo lanzarse á piscina. Claro. Eu, cando lle dixen isto na casa, miña nai, ainda non está hoxe moi... Non sei cal é a cámara. Mira, acá, esa que tengo o puntiño vermello. Ainda hoxe non está moi conforme coas pepas, pero... Por que? Pero algunha vez se vai tamén. Ahora súa nai tamén vai ás pepas. Algunha vez se aparece por ali, non vai porque ainda traballa, pero algunha vez ven... Xa está desmetendo no allo, non? Sí. Cando deixe de traballar, se verás. sinta cada vez máis soa, o mellor xa non fai falta que a mandedes, xa vai ela soa onde as pepas. Porque ali todo o mundo é ben recibido. En realidad é unha comunidade, somos unha pequena familia. E cando veñen as chicas do ganchillo, pois tamén veñen as súas nenas e están ali con elas. Temos acollida para todo o mundo. É verdade que está pensado para maiores de 65, pero hai xente que non ten 65, que ten menos idade e que ven igual. Entonces, eso, é un ambiente de seguridade, é un ambiente no que o pasas ben, de confianza. Esa non é a primeira vez que ides a un programa de televisión. Temos aí algunha foto tamén, que xa foste desa máis... Mirade, aí estades, Sí. Son outras membros, ademais, das pepas. Sí, son outras. Fomos ao Como Ser Feliz. Moi ben, para elas é unha experiencia, porque nunca foran á tele, cando yo comentei, pois, encantadas. Por certo, déxame unha cousa solo, polo que me toca. O Como Ser Feliz é mañán ás 11 na Televisión de Galicia. Vale, xa está, Marcial. Dicía que, comentaba Clarisa aí un anaquiño, para min Paula é como unha neta máis, pero esa Paula, que aínda que ti a consideras unha neta máis, non é a responsable dese proxecto que chamades as Pepas, no nome de todas as persoas maiores que estades aí nesa asociación, que lle dirías, que lle queres dicir a Paula? Pois, darlle as gracias en primeiro lugar. Darlle as gracias porque eu nunca me sentí sola, porque teño unha familia moi grande e teño fillos ao lado, pero xente que estaba moi sola, a semana de estar no centro xa se vía mellor.
Clarisa, queres yo decir a ela mirando a cara? Ai, sí, que lle dou as gracias e que ojalá vai iso para diante, que temos que puxar todos para que vaya. Porque, a ver, ela confórmase con non sacar un sueldo grande, pero hai gastos, hai un alquiler, hai un autónomos, hai moitos gastos. E a cota de socio pois é moi asequible, porque tamén ten que ser que as nosas pensións son pequenas. Sí. Pero ela conformase con todo e tira para diante. Sí. E non cabín triste desde que abriu, porque xa non a cara se ayuda. Paula, ti queres decir algo A ver, Clarisa isto que e as me di a Pepas? Clarisa dimo moitas veces. Son xente moi agradecida, son xente moi querente. Eu síntome moi querida nas Pepas porque non son as miñas abuelas. Non montei isto para ter moitas abuelas, pero acaban sendo as miñas abuelas, porque paso moito tempo con elas. E gustame implicarme con elas, porque, bueno, hai algunhas que é verdad que están un pouquiño máis soas e, hai que facer un pouquiño máis de compañía. E, bueno, eu síntome moi ben. Clarisa fui unha das primeiras e cando yo fui contar, porque conoce de sempre, cando yo fui contar que iba a montar eso, quedou super contenta. Necesitábase moito en Ponteceso, un sitio onde ir. E a verdade é que ven todos os días, que non tiña por qué, ven todos os días. Perdona, pero encántame eso. Está continuamente, fíxaste, acariciando nela. E ti tamén nela. Para estar no centro tamén. Aí ven notas por o detrás cariño. e chucha ti. Por eso decía eu que neste Queres país llevar unha- precisamos moitas Paulas. Queres lle dar un abrazo? Morres de ganas, Clarisa? Ai, claro que sí. A ver, abrazámonos moitas veces, sempre que marcan todos os días, checaremos. Clarisa, Paula, moitísimas grazas por acompañarnos hoxe, por vir a contarnos esa iniciativa que continúe moitísimos máis tempo en Ponteceso, para a xente que queira animarse a ir. E grazas, sobre todo, polo traballo que estás facendo, porque se nota que aquí hai moitísima complicidade. Grazas. Moitas gracias. Graciñas. Graciñas.